Ola, eu son Carlos Cubio Martín, terceiro D do Instituto IESA Cachada. E vou vos mostrar os pasos de como facer unha mascarilla na casa para que poderéis salir á calle. Así que, aquí o tedes. Elegimos unha tea dunha sábana doblada para facer o recorte sabio. Poñemos alfileres para suxeitala. Comezamos medindo. As medidas son 19 por 16 cm. Rematada a faena, poñémonos a cortar. Se queremos, podemos elegir un plástico para poñer no interior da mascarilla de tea, para que sexa máis difícil que pase o virus. Collemos as medidas de 15 por 12 cm. Comezamos a medir. Posteriormente, recortaremos igual que a tea. Pasaremos a coser as beiras das teas coa máquina de coser. Facemos as dobleces a cada un dos trozos de tea con agulla. Cortaremos as gomas utilizando a mesma medida nas dúas. Unha vez cosidos os dous pedazos de tea, coas gomas, cortaremos os fíos sobrantes.